Desde os tempos máis remotos, a comunicación humana estableceuse por medio da modulación de sonidos. É moi probável que as diferentes familias de instrumentos musicais nacesen relacionadas co uso de distintos utensilios empregados na vida diaria. Coa aparición do home, comezarían tamén as súas primeiras andainas musicais. Na nosa terra, os traballos agrícolas máis importantes centráronse na colleita do cereal. Na malla, ao bater o mallo co ritmo binario acompasado sobre o centeo ou o limpar o grao coa peneira, estábase procedendo á criación de sonidos de percusión. O mesmo sucedía cos traballos que acompañaban a colleita do liño e a súa posterior elaboración. Mazar e espadelar esta planta deu lugar á orixe de moitas cantigas comúnmente acompañadas de percusión. Todas estas tradicións favoreceron a aparición de diferentes instrumentos que se foron adaptando ás formas físicas e morfolóxicas dos distintos lugares. Por iso que cada pobo aproveitou aqueles materiais que o propio medio lle ofereceu para a construción dos seus instrumentos. Para o tamboril, as pandeiras ou pandeiretas, así como para o pandeiro, foi empregado o piñeiro enqueirado coa axuda de auga quente e logo coa súa exposición ao lume para sometelo ao proceso de virado. Unha vez rematado este proceso, procédese a colocarlle as membranas ou parches elaboradas con pele de año ou cabrito a que se lle extrae a la ou o pelo. As peles, xa ben secas, móntanse en 2 aros ou bastidores de xeito que queden tensas. Logo, suxéitanse con outros aros superpostos aos anteriores. Os aros van atravesados por unha piola de liño ou cáñamo, e sobre ela colócanse uns tensores de coiro que permitirán manter ríxidas as membranas que serán percutidas para producir os sonidos. Na actualidade, debido á proliferación de agrupacións e de escolas de baile e de música por todo o país, os artesáns incrementaron o volume das súas producións. Esta actividade favoreceu mesmo a orixe de diversos obradoiros nos que se modernizaron determinados procesos de elaboración de instrumentos tradicionais. Así, a viraxe da madeira realízase con rodillos dentados que mellan e rompen a súa parte interior. Tamén se empregan xa madeiras duras como a de freixo ou a de carballo, e madeiras nobres como a de pradio ou a de nogueira, maiormente para sonar o traveso de medios electrónicos. Da peneira, empregada para limpar o centeo e o trigo, é moi probável que se orixinase a pandeireta. O seu sonido de acompañamento metálico procedente das ferreñas que se colocan en todo o seu perímetro serveu para marcar o ritmo de moitas ruadas en toda Galiza, pero moi especialmente na comarca de Bergantiños, onde aínda hoxe pervive con vigor. Aquí, a pandeireta está acompañada polo instrumento máis antigo da humanidade, a propia voz.
As pandeireteiras desta zona conservan aínda na súa memoria moitas coplas tradicionais que pasaron de xeración en xeración. Ademais destes instrumentos tradicionais de percusión, sempre se tocaron outros como as tarrañolas e as castañolas. E o propio enxenio popular se serveu de distintos obxetos que a natureza ofrece libremente para o seu uso musical. Así, acontece coas cunches de vieira ou coas pinavetas. Os actuais instrumentos de corda tiveron na Idade Media precursores menos evolucionados. Na iconografía escultórica tan abundante en Galiza existen moitas representacións dos instrumentos musicais. O mellor exemplo encóntrase no propio pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, esculpido polo mestre Mateo. Descrevendo un semicírculo arredor do tímpano e agrupados en parellas, 24 anciáns tanxen diversos instrumentos. Este conxunto escultórico constitúe o máis impresionante concerto que nos deixou a Idade Media. A iniciativa da Fundación Barríe de la Maza débese á reconstrución en madeira e á súa posterior execución en concerto de cada un destes instrumentos musicais. Nesta tarefa participaron recoñecidos artesáns como Francisco Luengo, Ramón Casal, Antón Corral e Luciano Pérez, ademais de outros procedentes de diversos países europeos. Violas, laúdes, fídulas, arpas, salterios, zanfonas e organistrum, reconstruídos segundo o modelo do mestre Mateo, pasaron do estado previo de afinación, tal e como os deixara o seu escultor, a constituirse en concerto novo ou seren recentemente interpretados polo Grupo Universitario de Cámara de Compostela e por Calenda Maya de Oslo. Dos instrumentos do pórtico, uns como as cítaras, violas, arpas e salterios foron evolucionando e mesmo deron orixe ao nacimento de novos instrumentos ao longo da historia. O organistrum, instrumento que centra a atención do conxunto pola súa situación no ponto medio da arquivolta, non superviveu a Idade Media. A zanfona, en cambio, tivo continuidade na tradición popular ata hai moi pouco. Este instrumento serveu de acompañamento musical ás cancións dos cegos que percorrían os camiños de Galiza. A zanfona sería tamén un instrumento esquecido se non fose polos traballos de recuperación realizados primeiro por Paulino Pérez, Faustino Santalices, logo polos obradoiros da Deputación de Lugo e máis tarde pola Universidade Popular de Vigo. Pero, sen dúbida, o instrumento musical que máis define a Galiza é a gaita. A súa orixe é probablemente centroasiática. Algúns estudosos afirman pola contra que a gaita chegou a Galiza da man dos poboadores celtas. En calqueira caso, trátase dun instrumento moi estendido por todo o mundo antigo. Coa invasión árabe de parte da península, a gaita cae en desuso neses territorios debido á dificultade de interpretación da súa música, eminentemente rítmica, con instrumentos de son continuados como os das gaitas peninsulares.
Nalgúns documentos dos escritores clásicos xa parecen existir referencias á gaita como instrumento a cuyo son danzaban as persoas saltando e axionllándose homes e mulleres xuntos collidos das mans. A actividade do gaiteiro acadaría maior pulo nos séculos XIV e XV. En moitos casos, os gaiteiros chegaron a viver exclusivamente da súa profesión, contratados para acompañar con música tanto en actos lúdicos como relixiosos. Nesta época, a gaita confórmase tal e como a coñecemos na actualidade. Punteiro cónico dotado con dobre lengüeta xeralmente de cana, roncón e ronquillo con lengüetas simples, soplete con válvula para reter o ar no fol, unhas pezas chamadas buxas para aseguraren a perfeita conexión das diferentes partes ao fole, e o fole, odre de coiro que será cuberto cos mellores terciopelos e aderezado con farrapos e frecos. A madeira máis empregada tradicionalmente para a construción da gaita foi o buxo, pero a proliferación de artesáns nos últimos tempos está convertindo a esta árbore nunha especie en extinción. Por este motivo, estánse a empregar xa novas madeiras como o ébano, o granadillo, o palisandro, o pau rosa, todas elas madeiras de orixe tropical e de elevado custe económico. Para a elaboración do fole, tradicionalmente foi empregado o pelexo de año ou de cabrito. Nalgúns casos tamén se usou a vexiga de porco. En tempos recentes, tentouse sustituir o coiro animal por goma de neopreno, pero os resultados foron pésimos. Na última década, estáse impondo para a construción do fole un novo método importado de Francia. A pele animal cúrtese industrialmente, cósese logo con fío de cáñamo e calafatéase cunha disolución de glicerina e xelatina alimenticia. Finalmente, engádeselle un antiséptico para unha maior hixiene. Algúns artesáns teñen aportado grandes logros na elaboración deste instrumento. En Ribeira de Piquín formouse Xosé Seivane, que dá os seus primeiros pasos na artesanía co Ponteareán Represas. Seivane, xunto cos seus fillos, crea un timbre propio e logra importantes avances tanto no aumento de tesitura como no cromatismo das nosas gaitas actuais. Pero os logros máis importantes na nova concepción do noso instrumento nacional segundo denominación de Murguía
foron realizados en Lugo por Paulino Pérez, que en co andar do tempo se faría cargo do obradoiro da Deputación Provincial. Aquí formouse tamén Antón Corral, que pasaría logo a dirixir os obradoiros da Universidade Popular de Vigo. Ao abeiro destas institucións, estánse a formar novos artesáns de instrumentos musicais que marcarán o futuro da nosa música tradicional.